Vos deixo dar unha visita, na que privado vos deixa dar en Langueirón, zas. Anda roda e anda roda e anda roda da redor e canto máis a roda e anda máis eu quero meu amor. Ai a la la la, ai a la la, ai a la la la, ai a la la. Vamos por ello. Garganta miña, garganta de nieve, non vou a parte ninguna garganta que non te debe. Ai a la la la, ai a la la, ai a la la la, ai a la la. Estou rouco e estou rouco, estou rouco, rouquecín, estou rouco e estou rouco cunha matón que comín. Ai a la la la, ai la la la, ai la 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 la, ai la la la. Dicen que a boa es feo porque no tiene balcones, pero tiene mozas guapas que roban los corazones. Ay la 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 la. Aunque estoy aquí cantando, sabe Dios mi corazón, lo tengo más amarillo que la roja de un limón. Ay la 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 la. Ahora non canto máis, nin canto nin cantarei, que me mandan o amor para o servicio do rei. Ai la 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 la. Moi ben, Bravo. Fantástico. Superámonos, Patricia? A ritmo de Sacho Home. aquí cos Majúa, bueno, parte dos Majúa. Aquí temos a Rafa, David e a Tito, e a que me faltaba un, e a Darío, son máis, son 10, Sí. non? Sodes 10, Somos David. 10, sí. E quen son os Majúa? Majúa somos un grupiño de mozos que Non sei temos... se creo que non te estamos escoitando, dame A impresión, ver. por si acaso. Majúa somos un grupiño de mozos que temos, como se soe dicir, o noso cuartel xeral na vila da Coruña. Iso, fundámonos no ano 2006, a nosa intención é esa, pasalo ben, facendo Sí. que a xente o pase ben, recuperando parte do patrimonio do noso país, que é bastante importante, e nada, e tentando que a xente baile o máis posible. Facendo Carlos. música con calquera cousa. Sí. Ti sabes que é todos Majúa? Que? A ti estes de que che teñen pinta, de peixes, non? De peixes, así... De bo peixe. De bo peixe. De bo Que peixe, nos explique, David, que isto de Majúa, porque esta Ten- palabra ten un significado, non? Ten un significado. Na Franxa Cantábrica, tradicionalmente, denomínase manjúa ao que é un banco de peixe azul, sardiña, bocarte. Sardiña, claro. De feito, hai un peixe que se chama manjúa tamén. Nos, por determinadas zonas do país, sentimos o termo evolucionado, digamos, majúa. Como Majúa. sí. Que ainda Aí- se usa, aí non? nos En quedou. algunhas zonas. Seguro que sí. Pero Nos dicen que sentimos. tocan los Sacho. Digo, non sei. Como calquera outra cousa. Sí. A Porque cousa é dicen, ti que poñerse. tocas acá? Non, o Sacho. O Sacho. Eu toco o Sacho. O Sacho unha pedra. O Sacho unha pedra. Bueno, pois no voso repertorio un pouco de todo, pero sempre recuperando esa música tradicional,
Primeiro hai que escollela, claro, facer un estudio, supoño, logo ensayar. E logo dun traballo de campo, falando, escoitando moito a xente maior, pois escoitamos o material e o que nos interesa, pois miramos de botarlo para diante. Pois foi un placer ter un cacho dos Majúa hoxe aquí na Solaina e a súa música. Moi original, que con poquinha cousa pode facerse música de tradicional da nosa, claro que sí. Moitísimas grazas, un placer, Estamos na época